Esta semana en Parroquias de Galicia chegarémonos ata o municipio de San Cristóbo de Cea. Alí coñeceremos as zonas de maior interese turístico e visitaremos o mosteiro de Santa María Real de Oseira, máis coñecido como Escorial Galego. Tamén descubriremos o arte de como se fai o coñecido pan de Cea. Por suposto, estaremos cos dous párrocos que están ao cargo de parte das parroquias deste municipio, Don Celso e Don Xoán Carlos, a experiencia e a xuventude. Don Celso cumpriu fai 8 anos as súas bodas de ouro como sacerdote e Don Xoán Carlos estrenouse nesta labor fai 3 anos. Dous homes, dúas vocacións e dúas mesmas maneiras de seguir o camiño de Deus. Por suposto, estaremos tamén con varios dos fegreses das parroquias e coñeceremos unha historia desas que manteñen sempre viva a fe. O municipio de San Cristóbo de Cea sitúase no norte da provincia de Ourense. Esta localidade divídese en 13 parroquias. A capital municipal é Cea, que conta cunha poboación próxima aos 1000 habitantes, constituindo un punto estratégico en canto á comunicación. As orixes de San Cristóbo de Cea, así como a súa tradición panadeira, discorren parellos a historia do mosteiro de Santa María, a Real de Oseira, fundado no ano 1137 polos monses do Cister, cuxo abade chegou a ostentar o título de conde de Cea. O mosteiro, chamado pola súa grandiosidade El Escorial Galego, recibiu o Premio Europa Nostra, concedido pola Unión Europea no ano 1989. O municipio de San Cristóbo de Cea destaca pola súa importante produción artesanal do pan, o único recoñecido con denominación xeográfica. O pan de Cea, produto tradicional, elaborado en forno de leña seguindo un proceso artesanal que se transmitiu de xeración en xeración. A historia dinos que este proceso vense realizando nos fornos de Cea dende o século XIII. Existen multitude de fornos. Actualmente, 16 deles pertencen á indicación xeográfica protexida e elaboran tan preciado produto. No centro do pobo atopamos a igrexa de San Salvador de Souto. Alí, no medio dunha paraxe bucólica, onde reina a calma e na que apetece quedarse unha eternidade, coñecemos a Don Celso, un dos nosos protagonistas de hoxe. Este home de cara amiga e sonrisa contaxiosa está ao cargo desta igrexa dende fai anos. Pois empezou, que sei eu, na miña casa, con miña nai de pequeno que me insistiu en que eu que torme ser cura, torme ser curiña e tal, dábame cousiñas, mandaba estudiar o catecismo, estudiei moi ben naquele tempo, de pequeniño aínda. E eu xa que iba de propiedade, acórdome que chegaba da escola, miña nai cosía para nós, que éramos 8 irmãos, e sabía coser, estaba sempre cosendo coa máquina ali cando eu chegaba, entón íbamos a rollo e tal, e eu íbamos enseguida onde era, darlle un beso, e dicíalle a mamá, cántame Salve Señora, cantaba moi ben, unha vociña pequeniña, eu estaba admirado como me cantaba, Salve Señora, Reina del Cielo, Madre y Consuelo del Pecador. Ela cantaba, e tal, e despois dicía, tú harme ser curiña, tú harme ser curiña. Don Celso é o reflexo da experiencia e o coñecemento. De feito, cumpriu xa no ano 2004 as súas bodas de ouro como sacerdote. El que dende neno tivo na súa cabeza a idea de ser o que hoxe é, criouse no seo dunha familia profundamente cristiá, algo que axudaría ao longo da súa vida a ir fortalecendo a súa fe. Don Celso non foi o único sacerdote da súa familia. 2 irmáns da súa nai o eran, e iso foi marcando a vida deste home. Grazas ao apoio incondicional da súa nai e a educación relixiosa que sempre recibiu na súa casa, Don Celso foi co paso dos anos percibindo que o camiño do sacerdocio era o que estaba escrito nas liñas da súa vida. E despois chegou un momento en que tiña 10 anos e dixo, eu tío, se queres estudiar, que veña para onde a min, que preparo e vai para o seminario. Efectivamente, mandou-me para lá, tuve unha parroquia de San Ciprián de Las, de 10 anos,
E logo levoume ao seminario menor, San Florencio. Estaban os padres paules. E ali estuve 5 anos. Os pasillos e as aulas do Seminario Menor de Ourense acolleron os primeiros contactos deste cura co sacerdocio. Alí, don Celso comezou a súa formación cara ao que sería o viaxe máis especial da súa vida, o que o faría completamente feliz. Don Celso, aínda coa idea de ser sacerdote rondando pola súa cabeza, decidiu entrar no Seminario Maior de Ourense. Foi ali onde pouco a pouco foi forxando a súa vocación. O Seminario Maior? O Seminario poseino ben, o Seminario Maior xa era mociño, xa estábamos cribados, xa menos seminaristas. O meu curso era un curso bastante numeroso, ainda dentro de pequeno, pero xa ainda había 25. Chegamos de 22 a curas e pasámoslo moi ben. Todos era un curso de xente bastante lista, todos de 8 para arriba, notas sobresalientes, todos xente moi, había algúns moi extraordinarios que ainda hoxe, o vicario, don José Esteve, como decía pro meu, o Botana, un que foi catedrático de latín e griego no Instituto do Puente. No 2004, don Celso viviu un dos momentos máis emocionantes e emotivos da súa vida. Nese ano celebrou as súas bodas de ouro como sacerdote. 50 anos dan para moito, momentos felices e outros menos, tempos de cambios e de adaptarse ás novidades. Nas palabras deste home pode apreciarse a gran bondade que o caracteriza. Estos 50 anos foron, sobre todo, anos para estar seguro de que, sendo sacerdote, don Celso é un home completamente feliz. Sempre me levei ben coa xente, fixen ben bastantes cousas, non cabe duda. Se mira, pois, o lado positivo, pois sí, fixen bastantes cousas boas á xente, malas nunca ninguna, nin denunciei a nadie, nin tuve líos graves con nadie. Entonces, quero dicir que foi bastante satisfacción, 50 anos tal. Para él, o segredo de ser un bo sacerdote está na vocación. Para ser un buen sacerdote, bueno, vocación, o sea que estas cosas de vocación no es una profesión, sino tienes que ser una vocación y que se fundamente en Dios, en esa fe, en la fe, que Dios te ha llamado y que creer que a través del obispo, a través de tu madre o de la familia o de lo que sea, pero tú has sentido esa llamada de Dios, sintiéndote llamado por Dios para algo especial, algo espiritual. Si no, si te lo tomas como una profesión, pues fracasas continuamente y te sientes fracasado continuamente. Para don Celso, unha das cousas máis fermosas de facerse sacerdote é sen dúbida ser unha ponte entre Deus e os homes. Manter sempre viva a fe é a mellor maneira de loitar contra os problemas do día a día. Difícil, pues es difícil porque tratamos de una vocación espiritual, de orden espiritual, de fe. Digamos que es como ¿qué es lo más complicado? Tú eres cristiana, ¿qué es lo más complicado para ser cristiano? Pues es el mantenernos con esa fe, que es la que es el punto clave de la vida. Pues en la vocación sacerdotal es igual. La complicación surge de que tú te conserves aí con la fe al día, a punto, con la fe a punto. A igrexa de San Salvador de Souto, de estilo románico, data de finais do século XII. O de San Salvador de Souto é un templo dunha soa nave que conserva elementos decorativos medievais, como son a serie de canecillos que sustentan a cuberta. Na parroquia de San Salvador de Souto, a devoción ao San Benito, aínda que é o copatrón, é bella e fonda ao igual que as raíces dos carballos que se erguen no campo que rodea a igrexa. O 21 de marzo e o 11 de xullo celebranse nesta parroquia dúas romarías en honor a San Benito. O 21 de marzo solo misas, novena e misas, o 21 e o 22, e o 11 de xulio festa popular, ademais de misas en que veñen de toda a comarca, toda a bisbarra de aquí de Amoeiro,
Bouzas, estas parroquias de Mandral, Vilaseco, Louredo, Garabás, pois acércanse aquí ao San Benito a pedirlle favores, escoitan unha misa, participan na Santa Misa, traen ofrendas de ovos, de cousas do país, millo, espigas de millo, traen tamén algún lacón ou algún dente do porco, e logo, pois, limornas, e os votos, como de cera, pernas, mans, cabezas, corpos, para pedirlle curacións ao San Benito. A xuventude foi para don Celso un piar moi importante. Querido por grandes e pequenos, este sacerdote de Cea pasou gran parte do seu ministerio adicado aos máis novos. Dicen os que o coñecen que aí reside gran parte do encanto deste sacerdote. Se non fose cura, pois nunca tería tanto con quen falar, tanta xente nova e tanta con quen alternar e con quen falar, con quen ser feliz. E aquí nunha aldea. Eu vou por a aldea adiante e todos calquera, todos se acercan a min, os xóvenes, as xóvenes, todos me queren, porque, bueno, bauticeinos, tuvenos no colo moitas veces de pequeniños, diñe moitos besos, diñe moitos caramelos. Digo sempre que seguramente son o cura, eu creo que do mundo, que gastei máis cuartos en caramelos, e sigo gastando. Don Celso non é o único párroco de Cea. Don Xoán Carlos, un xoven sacerdote, colleu fai un ano o relevo de algunhas das parroquias que antes tiña ao seu cargo don Celso. Este sacerdote cercano, amable e cunha madurez admirable, a pesar da súa xuventude, soubo dende un primeiro momento gañarse aos fegreses das súas parroquias. Don Celso e don Xoán Carlos son o reflexo da madurez e a xuventude. La fe es lo que da sentido a la vida, no solo para para nosotros sacerdotes, para toda persona. La fe ha supuesto una orientación verdadera a la vida y segura, de seguridad. Saber que la vida es para algo, porque, claro, como yo tuve fe siempre y Juan Carlos igual, tuvimos fe siempre desde niños, pues no sabemos lo que es vivir sin fe. Y entonces, pero vamos, yo comprendo que pienso a veces, si no tuviese fe, muchas veces la vida se derrumbaría. La fe es la que hace, que da sentido, claro, sentido a la vida. Don Xoán Carlos colleu o testigo de don Celso. A día de hoxe este xoven sacerdote leva ao seu cargo 4 igresas, as cales estaban tempo atrás ao cargo de don Celso. Xunto a él visitamos a igrexa de San Pedro de Mandrás, situada nunha fermosa paisaxe rodeada de zonas boscosas. A igrexa de San Pedro de Mandrás, de estilo románico, conserva na porta principal motivos decorativos en forma de relevo situados no tímpano. O patrón e titular da parroquia é San Pedro. Celebrámoslo pois no seu día, tamén pois con festa fora, con baile e música. E despois repítese a festa para nós solos, digamos, para a xentiña da parroquia, no mes de agosto que chamámoslle o San Pedro Pequeno, é a mesma festa, pero bueno, xa sin novena e sin baile, non? Un ano e medio é o tempo que don Xoán Carlos leva ao frente destas parroquias e para el está sendo un tempo do máis gratificante. Os veciños o acolleron como un máis dende o primeiro día. Bueno, nalguna eu cheguei entre semana, xa metíme no medio dunha novena, penso que foi un miércoles en Vilaseco. E veu pouca xente, por ser día de semana, pero unha boa acollida. E logo, alguna xa a conocía, de vir eu con un dos curas que ten estado por aquí, pero bueno, teñenme acollido como se me conoceran de toda a vida, a verdad. Don Xoán Carlos, ordeado dende fai 3 anos, estivo tempo atrás como vicario no Carballiño e como párroco en Albacete.
agora está feliz co destino que lle tocou. Este sacerdote está encantado e se lle nota. De feito, é tal a súa vocación que para el o mellor de ser sacerdote é todo. Ser sacerdote é que é un todo. Non che vou dicir, home, vamos a ver, a mí xa antes de ser cura gustábame pois, a cousa de mía, pois, poder perdonar os pecados no nome de Jesús, eso é unha cousa que non hai nada que me chame tanto a atención como a eso, non? Ou o sacramento da Eucaristía. Sempre lle pido ao Señor que non acostumbrarme nunca a celebrar a misa, como unha rutina, como unha cousa, senón, como decía a Madre Teresa de Calcuta, que sexa a primeira, a última e a única, non? O sea, celebrar a misa como se fora sempre, pois eso, a novedad do primeiro día. O sufrimento é un misterio que soamente dende a fe se ilumina. Don Xoán Carlos viviu cando estudaba no Seminario Maior un dos momentos máis duros da súa vida. A perda do seu pai e a enfermidade da súa nai fixéronlle máis forte e acercáronlle se cabe máis aínda a Deus. Antes de ser cura, pois faleceu meu pai cando estaba en quinto. Eso son cousas que che van marcando tamén, o tema da enfermedade, dos médicos, do sufrimiento, o ter que acompañar sempre un familiar ao hospital. E despois, tuvemos na casa unha situación moi parecida á da Rosita. Morre meu pai e ao pouco tempo dinos o médico, súa nai ten un cáncer tamén e máis unha metástasis. E eu acabamos de enterrar o meu pai. E entón, lejos de fundirte ou de alejarte do Señor, todo o contrario, máis oración e veña a poñer os medios, non? E iso encendeu aínda máis a fe, tanto a miña como a da miña nai. A de Rosa ou Rosiña, como a coñecen os veciños de Mandrás, é unha historia desas que fan no perder a fe xa máis. Enferma dun cancro, os veciños fixeron unha novena a San Pío para rogar por ela e pedir a súa curación. A pesar da gravedade da súa enfermidade, os médicos lle confirmaron o pasado xoves que estaba completamente curada. Veu unha prima dela, vin que tiña devoción a prima a San Pío de Pietrelcina e eu dixen, imos ter a misa que queres, pero imos facer unha novena todos xuntos, porque xa di Jesús no Evangelio que onde 2 ou 3 están reunidos no seu nome, aí está el, e cando hai un problema nun feligrés, unha dificultade, que temos que facer os veciños é rezar. Eso tamén é caridade, solidaridade, cariño. Entón, a parroquia inteira e as outras, como di ela, avisei, un dos nosos está mal, así que temos que poñer da nosa parte e rezar. Eu trouxen novenas, estampas, eu particularmente, eu conozco a vida del, teño lido algo, nunca fun a San Giovanni Rotondo, a Italia, pero conócelo, de ver unha película ou de ler a vida, pero ver que a familia xa lle tiña devoción, dixen, ímoslle facer unha novena. Penso que imos poñer aquí un cuadro na iglesia en acción de gracias tamén, e se afianza a devoción, témola todos os anos. Para Rosiña, que é unha gran creyente, a fe foi fundamental ao longo deste proceso. El tirar para adelante en las dificultades, de que llevo 3 años que en fin, pero debe ser la fe que me saca para adelante. Puxémonos, o meu pai e eu, casi ao mesmo tempo, son filla única, morreu o meu pai fai 2 meses, entonces todo se me acumulou. Facía 3 anos que superara cáncer de mama, o segundo, o sea que este é o terceiro. Don Xoán Carlos ten, grazas á súa xuventude e gañas de traballar, centos de ideas. Unha delas foi a iniciativa de facer unha pequena obra de teatro con estes veciños que ne representan a obra de Leriaco Demo, unha entretida comedia que fará as delicias do público asistente e que se representa ademais cuns fins moi solidarios.
próximamente temos pensado representala en Maside e en Cea. Bueno, e Carballiño, que é a noso próximo, o día 1, en beneficio dunha rapaza de Ferrol que ten unha enfermedade rara. E, bueno, nós o que estamos pedindo é que nos traigan tapos para entregarlle a ela, que é o que xuntan, tapos de plástico. E, máis, se poden aportar un donativo, e se non, pois non pasa nada. Don Xoán Carlos vive en Carballiño, aínda así, a súa vida pasa entre o concello de San Cristóbal de Cea e Ourense. É precisamente na cidade das Burgas onde don Xoán Carlos colabora cada semana con Radio María e a cadena COPE. Foi Xoán Maceiras de Cope Ourense o mentor e o descubridor deste talento da radio de quen din xa ten centos de seguidores. Don Xoán Carlos fala cada mércores da vida cotiá, situacións comuns coas que podemos encontrarnos cada día. Esto surgió por un programa de radio que le llamamos el taller de radio que hacíamos con seminaristas del Seminario Menor de Ourense. Era un programa pues muy pedagógico, muy instructivo, donde participaba Juan Carlos Estevez como participaban otros jóvenes sacerdotes de ahora, ¿no? Por ejemplo, como Miguel, como Alberto, una serie de, un grupo de seminaristas pues, con los que tuvimos una relación muy directa, que hicimos a partir de ahí unos lazos de amistad. En este momento pues es muy bonito ir a las distintas parroquias y ver cómo están desarrollando su labor, ¿no? Algo muy bonito que ves cómo desde aquel momento, aquella capacidad pedagógica, aquellas ganas de mostrarse a los demás, aquellas ganas de estar en contacto con la ciudadanía, hoy están haciendo ese servicio y además están desarrollando, yo creo que una labor comunicativa muy importante. Y a partir de ahí, pues con el paso del tiempo, pude contactar de nuevo, tiempo después con Juan Carlos Estevez, nos veíamos por la calle, nos saludábamos, charlábamos, recordábamos aquellos momentos. Y, como digo, pude contactar de nuevo con Juan Carlos con esa idea, ¿no? El que participara en un programa de la COPE con el propósito de que nos contara aquellas reflexiones de la vida cotidiana, del día a día, que en su momento, en aquel taller de radio, nos explicaba, ¿no? Que yo creo que hoy tienen un calado y que yo creo que se ha convertido en un espacio muy divulgativo y un espacio que llama la atención dentro de la programación de la cadena COPE en Ourense. Esther, Luis e María Mercedes axudan nas retransmisións en directo que don Xoán Carlos fai para Radio María. Eles son voluntarios desta cadea e ademais recoñecen que a labor que fan é do máis gratificante. Bastante satisfacción, porque cuando vas así a hacer una transmisión y la gente te corresponde diciendo de que todo muy bien y estas cosas, pues una satisfacción que te entra y así como que estás haciendo algo bueno. Pues lo que dice mi marido, yo la conocí cuando fueron por un rosario a mi parroquia, el José Manuel, el sacerdote, que luego se fuera para las misiones, y ya empecé a colaborar con ellos cuando eso. Y luego ya me metí de lleno, fue cuando se metió mi marido, y encantada sobre todo de ir por los pueblos, porque te reciben con mucho cariño y luego te dan las gracias por haber ido y eso que nos gusta hacerlo, sobre todo por el bien que se le hace a la gente mayor. Foi precisamente a cidade de Ourense na que don Xoán Carlos deu os seus primeiros pasos como seminarista maior. Este sacerdote encontrou a súa vocación grazas á fe coa que foi educado dende moi neno. Don Xoán Carlos foi dándose conta pouco a pouco do que Deus quería para él. Foi alexándose dos medos e abrindo o seu corazón ao Señor, quen lle tiña reservada unha vida de plenitude e satisfaccións como sacerdote. Pois, bueno, o Señor
Foime dando señais claras, o sea, e negalas, ao principio sí que as negaba, pero negalas ao final xa sería de, vamos, negar a realidad, non? Eu estaba estudiando en Salamanca, o BUP, e recordo ademais o sitio, o lugar onde dixen a unos amigos, eu non quero ser cura, pero, bueno, o Señor, pois, que sabe máis, díxome, de alguna maneira, no, pois, nos acontecimientos, pois díxome, se a túa felicidade está en ser cura, que andas dicindo? Sempre estarei agradecido aos frailes con que estudiei, o sea, primeiro na EGB e despois no bachillerato, porque, bueno, eu vía neles valores, non, vamos a ver, non vou dicir quero ser cura como eles, que eles eran sacerdotes tamén, os sacerdotes do corazón de Jesús, pero a verdade é que enganchaban pois, a súa maneira de vivir a fe, unha fe comprometida ca xuventude, en darlle valores, non solamente en enseñar unhas matemáticas ou un inglés, e a verdade que eso foi como un preparar a terra, non? O Señor foime preparando a vocación aí. E recordo que foi un Viernes Santo, estaba así, non sei se habería alguén máis na capilla, pero estaba iluminado o Cristo crucificado e pois había por alá unha frase do Evangelio de San Juan, que ainda saiu hai pouco na misa. Tanto amó Dios al mundo que entregou a su único hijo, non? E isto pois como que resonaba así como un eco e como dicindo, bueno, e eu que podo facer polos demais, que quero facer ca miña vida? Estaba eu en cou cando, vamos, cando fora un pouco así, cando o Señor se deixou sentir un poquinho máis. Pero non acabas de dicir sí, no, non? Recordo incluso que botei unha prematrícula para non perder a plaza na universidade. Bueno, había que poñer 3 asignaturas, pois tampouco o tiña moi claro. É dicir, por un lado, quería seguir, digamos, no camiño pois, co Señor, pero por outro, pois, cando o Señor quere algo, o consigue. Entón, pois, vaite chamando un día máis forte, hasta que te tira do cabalo. Como ocorreu en moitos xóvenes, Xoán Paulo II xogou un papel fundamental na decisión deste sacerdote. A súa nai foi tamén imprescindible á hora de elexir o camiño do sacerdocio. Pois un momento clave foi esa visita a Roma na beatificación dos mártires de Valencia, pois o ver a Juan Pablo II, non só o velo un minuto, non porque iso é algo pasaseiro, sino a súa vida, as súas palabras, o seu testimonio. Despois, bueno, o Señor sempre utiliza mediacións, non? Sírvese de alguén ou de algo. Eu, sin duda, a mediación con mayúsculas que usou comigo pois foi miña nai. Tiene verdad que ela ten pois unha sensibilidade nesto da fe, da religión, pois preguntas, moitas veces preguntas que ela fai, estás comendo, ou ves unha mala noticia, unha tragedia, como o terremoto destos días en México, aínda que menos mal, non, que non foi como outros. E ela, pois, sempre, bueno, buscaba, digamos, esa parte sobrenatural das cousas, esa resposta que todo ser humano, pois, se fai nun momento. Entón, pois, eu pensei, dixen, bueno, pois, a mellor maneira de discernir isto é ir ao seminario. Este sacerdote cercano acodeu ao seminario maior en busca de respostas e, como sempre, Deus lle mostrou un camiño que é o que verdadeiramente lle fai feliz. Anos de búsqueda, sin duda, porque o seminario eu fun buscar e o Señor respondeume. Foron tamén anos de compañerismo, bueno, a comunidade que se fai alá, día e noite, vas creando uns lazos de fraternidade. Anos tamén no que, bueno, a cabeciña vaise formando, evidentemente. Para ser cura, pois, tes que conocer o magisterio, tes que conocer, digamos, o don que vas a recibir, que non se queda solamente pois, en un aspecto intelectual, pero que é moi importante, sin duda, a formación. Os 6 anos que pasou no Seminario Maior de Ourense servíronlle a este xoven para darse conta que a súa felicidade estaba efectivamente xunto a Deus. Son 6 anos de a carreira, máis o diaconado despois, no que fun, bueno, vendo nese discernimiento, pois que efectivamente o Señor pois queríame sacerdote. Ben, na familia, meu pai
así se cadra algo máis indiferente, nunca se mo prohibiu, nem moito menos. Os irmãos, pois, moi bons, moi traballadores, pero recordo que un deles me dixo, por que non faz outra cousa? E, sin embargo, agora, pois, cada vez que me ve celebrar misa, botas a chorar. Para a súa nai, a nova de que don Xoán Carlos quería ser sacerdote foi unha verdadeira alegría. Pois levou unha alegría moi grande. Unos días antes da ordenación, pois ela estaba moi maliña de salud. Foille, pois, non sei, é que o Señor moitas veces fala mediante a xente sinxela, como di a Biblia, pois, por medio do Daniel, sendo un neno, por exemplo, pois ela díxome, hai que alegría máis grande, vas a estar entre Dios e os homes. Moitas veces penso en Santa Mónica, na nai de San Agustín, unha muller, vamos, de categoría. Non vou canonizar a miña nai, evidentemente, pero que os pais dos sacerdotes, pois teñen moito ben que facernos. Non é só dicir, xa teño un fillo cura, soy a nai máis feliz do mundo. Non, tamén, bueno, pois, o sentirnos, o poder apoiarnos en eles, para non ser algo moi grande. Don Xoán Carlos recomenda a todos os xóvenes a que algunha vez se plantesen a vocación, a que se arrisquen, que a vivan e, sobre todo, a que non se preocupen dos medos. Ademais, os invita a que non deixen de rezar, xa que a oración é a que dá forza para seguir o día a día. Que merece a pena. Son moi feliz. Mira, cando eu estaba neste discernimiento, naquela Semana Santa, cando pois parece que lle dixen que si o Señor, ainda que ca boca pequena, houve un religioso que me dixo, mira, no miedo está a verdade, detrás do miedo está a verdade, non? E é verdade, eu tiña medo de ser cura, e en canto pasei esa porta, era o meu. Moitas veces non damos un paso por medo, e, sin embargo, o que hai detrás é o Señor cos brazos abertos. A oración, digamos, é a que fai posible o día a día. Por isto é tan importante empezar o día rezando e acabar o día rezando, porque senón, pois, non hai maneira. Non hai maneira porque non aguantas, porque se non hai unha base sobrenatural, un fundamento que é Jesucristo, un trato diario con Él. A igrexa de San Miguel de Vilaseco é outro dos templos que están ao cargo de don Xoán Carlos, unha fermosa igrexa de estilo románico. Estamos aquí na iglesia de Vilaseco, temos un retablo barroco que o patrón é San Miguel, e temos arriba a talla do Virxen do Carmen, a izquierda San Pedro e San Pablo á dereita. Moi preto desta encóntrase a capela de San Pantaleón de Viduedo, unha fermosa e pequena capela feita completamente de pedra. Se normalmente as igrexas contan cun sacristán, esta capela ten a peculiaridade de que son 4 as mulleres que están ao cargo de que todo este sempre en perfecto estado. Bueno, pois repartímolos así, cada semana 2. Un sábado vimos 2 limpiar, para outro sábado veñen outras 2, e é o que facemos así. Eu puño as flores a outra barra, porque non queren facer os floreros, os floreros, e elas barren, limpian o polvo, e compartímoslo así. Unha imaxen de Xoán Paulo II, pola gran devoción que sinte o párroco hacia él, preside este templo. No exterior desta capela atopamos unha fermosa imaxe da Virxe de Fátima que don Xoán Carlos comprou. A colocaron o 13 de maio do pasado ano. Rosa, veciña e fegresa da parroquia, é quen se encarga de que os exteriores da capela estén sempre ben, e vaia se o consegue.
Don Xoán Carlos e Don Celso, dúas xeracións, dous párrocos, dúas maneiras moi parecidas de vivir a fe, pero sobre todo dous homes que un día decidiron seguir o camiño de Xesucristo para encontrar xunto a él a plena felicidade